Pois bo día a todas e a todos, grazas por asistir a esta rolda de prensa que hoxe vai a tratar sobre o que é o turismo na cidade, porque no próximo pleno o Grupo Municipal Popular vai a interpelar o Goberno local precisamente a propósito da súa política turística. Inda que sería máis apropiado e máis correcto decir que esta interpelación vai precisamente sobre a inexistencia de política turística. Unha realidade que é notoria e palpable e son xa moitas as voces que escoitamos últimamente facendo unha reflexión a este respecto. Algo que o Grupo Popular ven denunciando desde hai tempo e que hoxe queremos volver a poñer de manifesto. Preocúpanos enormemente o desleixo do Goberno municipal por un sector tan importante para a cidade, tanto económico como socialmente. Un sector que todos sabemos que ten unha gran repercusión na estrutura e na configuración da cidade e do que ninguén se está a preocupar. Non hai modelo de cidade sen política turística e o Goberno de Compostela neste momento non ten nin modelo de cidade nin unha folla de ruta para o turismo de Santiago. É certo que se está traballando desde o Comité Económico e Social na Axenda Urbana de Santiago, a Axenda 2030, que aínda está en fase de diagnose, e nós esperamos, como Grupo Municipal, que sexa con máis rigor do que se traballou na diagnose para solicitar o Plan de Sustentabilidade Turística. Esta será unha das cuestións que lle preguntaremos ao Concelleiro de Turismo. Como recordarán, Santiago presentou a súa candidatura a unha convocatoria do Goberno Central para unha nova era de cooperación interadministrativa dentro do chamado Plans de Sostenibilidade Turística Destinos, que nace como unha das respostas á crise provocada no turismo pola COVID-19. E como ben di o Goberno Central, retomando o mellor impulso das iniciativas anteriores de cooperación interadministrativa no eido do turismo, onde Santiago xa tivera unha experiencia porque tivo un plan de excelencia turística no período 2001-2005. Esta candidatura presentada por Santiago a estes plans, foi apoiada sen fisuras pola Xunta de Galicia e polo Goberno Central, porque a cidade de Santiago, afortunadamente, pesa máis que o goberno do señor Bugallo. Esta candidatura é un bo exemplo de que o papel o aguanta todo. E quero salientar esta circunstancia porque o plan carece de rigor na súa diagnose e, como consecuencia, moitas das accións propostas son xeralidades que serven para Santiago e para Murcia. Basta con ver as páxinas 175, 195, 192 e outras das accións que se describen neste plan para comprobalo. Outras propostas son accións para facer plans, e un plan de plans, como a páxina 197, ou para cuestións que nós xa no seu día dixemos e que agora a realidade nos dá a razón, pois meter que o arranxo das fontes do Toural ou de Cervantes nun plan de sostenibilidade turística non tiña moito sentido en si mesmo e, de feito, agora mesmo estas fontes se están arranxando con orzamentos municipais. E outras accións están noutros plans do propio Concello, nun xogo de trilerismo financeiro no que está xogando nestes momentos o goberno socialista. Porque, como se entende senón que nun plan que se presenta en setembro se digan cuestións que xa se presentaron en xaneiro? Eso quere decir que hai documentación que está, ou que o plan está feito, mellor dicho, de documentación de refugallo de outros plans, de outras accións que ían noutros momentos e que non foron quen de realizalas. Por exemplo, para ser un caso concreto, falamos da iluminación ornamental que se decía que era un proxecto urxente que tería que estar realizado antes do ano 21 e que a día de hoxe todavía non está nin siquera empezado. E tamén é curioso que para ser un plan da cidade de Santiago, non un plan do municipio de Santiago, e precisamente esta é unha circunstancia curiosa porque o plan se circunscribe e dentro da cidade, máis concretamente a cidade histórica, e precisamente vai en contradicción co obxectivo do plan, que é a descongestión dos fluxos turísticos. O plan ten como obxectivo a desxestión de fluxos turísticos da cidade, limitar certos usos que al excederse resultan nocivos e tratar de paliar os efectos negativos.
Isto é unha descripción que fai o propio Ministerio na súa nota de prensa sobre o Plan de Santiago. Porén, cando vamos á literatura do plan, vemos que nada desto ten un reflexo na escrita. Temos que decir que dentro do Goberno, dentro do Grupo Popular, en absoluta lealdade institucional, denunciamos este feito onde creíamos que debía facerse e no momento que coñecimos este texto, no Consello de Administración de Incolsa. E solicitamos ao concelleiro e ao presidente de Incolsa e, por tanto, á institución que correxiran os erros, as eivas, e que se abrira un proceso de diálogo participativo non só para os grupos da oposición, senón tamén para o sector que foi alleo á formulación do plan e o sigue sendo. Porque o documento final real tamén é descoñecido para todos nós. O documento que se nos entregou no seu momento por parte do Goberno era a memoria para a solicitude do plan que ía a 4 millóns de euros. O plan finalmente aprobouse por 3 millóns de euros. Esa rebaixa supón que hai accións, evidentemente, que se teñen que deixar de facer. E non sabemos cales desas accións que estaban escritas se deixaron de facer. Cando lle pedimos que se correxieran os erros e que atopamos erros que sonroxan. Erros como decir que o túnel da Galuresa estaba en obras. Erros como decir que a conexión da AP9 coa Cidade da Cultura era un futurible, era un proxecto para facer. Erros como decir que a Casa da Parra é un centro de exposicións cando leva pechada máis de 8 anos. Erros como decir que a parte empresarial do Concello está no Tambre na Costa Bella, sen falar do polígono da Sionlla. E así podía enumerar todos e cada un das páxinas que vedes aquí marcadas, porque desgraciadamente na diagnose non hai unha soa páxina que non conteña un erro. Erros porque se traballaron con documentación do ano 2010, nun corta e pega que nadie leu posteriormente. E hai vida despois da que o señor Bugallo marchou deste Concello. E hai pouca xente que ten a oportunidade de volver a ter unha responsabilidade para refacer todo aquilo que deixou manga por ombro. Entón, resulta curioso que o primeiro eixo deste plan fale de gobernanza e dun pacto local para o desenvolvemento dun turismo sostible cando non hai interese por parte do Goberno municipal. Este Concello ten dúas ferramentas para a gobernanza turística, a propia Incolsa e a Mesa Municipal de Turismo. A Mesa Municipal de Turismo non foi convocada ningunha soa vez nestes 2 anos de goberno socialista. Incolsa está silenciada. O goberno socialista só convoca o Consello de Administración de Incolsa, onde estamos representados todos os grupos políticos, por cuestións ordinarias, de mero trámite, aquelas que son exactamente ineludibles. Non hai ningún debate de política turística. E, ademais, Incolsa, o Consello de Administración de Incolsa, non se convoca desde o mes de marzo, incumprindo así, e non é a primeira vez, os propios estatutos da Sociedade Municipal que mandan que o Consello de Administración debe reunirse polo menos unha vez cada 3 meses. O señor Bugallo non quere nin dar explicacións nin render contas. E cando as contas non lle saen, pasa por riba do Consello de Administración de Incolsa e vai directamente ao Pleno, como fixo co debate dos orzamentos actuales 2021 da Sociedade Municipal, que non foron aprobados polo Consello de Administración e que están aprobados nunha aprobación consolidada xunto co orzamento municipal, nun xesto de total desprezo á institución. Que diálogo se pode esperar deste goberno? Está claro que o goberno municipal lle incomoda a oposición e lle incomoda o Consello de Administración de Incolsa. Entón, que futuro lle augura a sociedade municipal? Se o que debera ser unha canle de debate entre as forzas políticas que os cidadáns se elexiron non cumpre coa súa función porque o goberno municipal o ten secuestrado, terá que darlle unha saída á figura da empresa municipal. Se pensan, como expresa no plan de sostibilidade, que Incolsa é un modelo non sostible económicamente, que pensan facer? Esta é outra das preguntas que esperamos que o concelleiro de Turismo poida respostar no pleno. Pero máis grave é que Incolsa tamén ten silenciados os asentes económicos e sociais do sector do turismo da cidade,
que forman parte tamén desa Mesa Municipal de Turismo que, como decía antes, non foi convocada ningunha soa vez. Que mellor momento que nunha crise como a que vivimos coa COVID-19 e esta pospandemia para abrir un diálogo constructivo polo turismo e pola cidade. O Goberno llegamos a preguntar tamén por outras cuestións como que se está facendo no ámbito da adhesión á rede de destinos turísticos intelixentes ou que está facendo o Goberno municipal se vai a ter algunha estrategia para o ano santo do 2022. Sabemos que o Goberno municipal non fixo nada para este ano santo do 2021, donde está aquel contrato que nos prometían no ano 19, aquel plan contratado que nos prometían no ano 19 para o Xacobeo 2021, inexistente. A excusa da COVID e o traballo da Xunta de Galicia son as liñas estratégicas nas que se moveu o Goberno socialista no Xacobeo do 2021. O Goberno municipal está cómodamente sentado na inercia. E non é só que non desenvolvan o plan de sostenibilidade, por certo, se alguén está interesado en consultarlo, ya vai a ser imposible. Ya vai a ser imposible porque non está colgado en ningún sitio. Non está na página web de turismo, non está na página web do Concello, non está accesible nese exercicio de oscurantismo a que nos ten acostumados o goberno do señor Bugallo. Se o queren consultar, poden ir ao propio Boletín Oficial do Estado que publica o convenio coa cidade no BOE. Ese convenio que realmente o que recolle son as liñas mestras. Non hai, digamos, esa documentación anterior. A verdade é que o tiñan en algún sitio, se o quería mostrar. O resumo que hai no BOE é isto, e todas estas relacións que se marcan de eixos e actuacións son as que nos denunciamos que non se están a facer e que queremos máis información sobre as mismas. E como decía, outra das nosas demandas é que se convoque o Consello de Administración de Incolsa para dar contido á propia sociedade municipal e, sobre todo, para dar información aos representantes dos veciños no Consello de Administración que somos os grupos municipais e que se convoque tamén a Mesa Municipal de Turismo. As medidas para nós, para o Grupo Municipal do Partido Popular, hai indicios que demostran que o Goberno non está sensibilizado co tema do turismo. Non son só a realización dos grandes plans, é tamén o día a día, é tamén o que se trasluce a través do día a día. Por exemplo, Incolsa ten contratado co CETUR, co Centro de Estudios Turísticos da USC, o que é o estudio do perfil do visitante. O último estudio do perfil da visitante que podemos atopar na página web é do ano 2018. Isto quere decir que non hai estudios feitos despois, que non se está facendo ningún estudo sobre o perfil do turista que ven a Santiago para poder despois manter liñas estratégicas. Por exemplo, estas pequenas cousas, como decía, dan medida tamén do interese e da profesionalidade do responsable político a hora de exercer a súa competencia. Se saímos agora ao Obradoiro, vemos como está o Obradoiro. Hai un plan de usos. Ou debería haber un plan de usos que, ademais, o Goberno do Partido Socialista prometeu na súa campaña electoral do Obradoiro. E que non se ve que no Obradoiro agora mesmo, non vou a decir que sexa un botellón, pero aquí hai xente que come, que bebe alcohol, que está prohibido na rúa neste país. Hai xente que fai o que lle peta no Obradoiro sin que ninguén por parte do grupo municipal poña un pouco de coto as cuestións ou as accións da xente que nos visita ou que transita directamente por esta plaza universal. Esas pequeñas, como decía, indicios demostran que realmente hai un desleixo por parte do grupo municipal o que teria que ser a ordenación do turismo da cidade. Por eso, desde o Grupo Municipal Popular, queremos transmitir a nosa preocupación pola desatención do Goberno cara ao sector do turismo e non imos a ser cómplices dun Goberno que está instalado na prepotencia minoritaria en Pazo de Raxoi. Isto é todo o que nos queríamos salientar. Estou aberta a calquera cuestión que desexedes comentar, preguntar, etc. Teresa, tedes información sobre como avanza o plan de sostenibilidade turístico? O sea, que din dende... Tedes algunha resposta por parte do Goberno municipal? Porque sí que o Concello de Xondoniarte dixo en alguna ocasión que sí que o plan se retrasou moito, pero que sí que se está levando a cabo acción.
Entón, non sei se como podedes enumerar tamén as accións que se están facendo, se sabedes de alguna. Non, ninguna, pero non a sabemos nós, non a sabe o sector do turismo, non a sabe ninguén. De feito, a oficina técnica que supostamente vai a levar este plan non está ni contratada. E máis, cando nos presentan este plan, que en novembro, decembro do ano 2020, como decía, o que nos mandan é a memoria, non é o plan final. É unha memoria e ante as críticas de todos os grupos da oposición, do Partido Popular, pero tamén do Bloque Nacionalista Galego de Compostela Aberta, o concelleiro Guinarte decía que, bueno, que as accións que estaban aquí escritas podían ser retomadas, se podía haber un proceso de diálogo. O concelleiro Guinarte, cada vez que se lle fala desto, sí que fala de que pode haber un proceso de diálogo, pero non deu, dende decembro do 2020, ningún paso para abrir ese proceso de diálogo. Si calquera que lea isto, a ver, eu o sigo mantendo, tengo un problema de diagnose tremendo e tengo un problema de concreción de accións tamén tremendo. Como decía na intervención, é que hai accións que son corta e pega. Hai accións que son para leer. La implantación y gestión de sistemas de calidad y sostenibilidad de los servicios turísticos y certificaciones de producto turístico implicará las siguientes acciones. Empieza a enumerar y dice: certificar los recursos, playas, espacios naturales y servicios turísticos en destino. Esto es un corta y pega. Ya sabemos que no tenemos playas en Santiago, la fluvial de Tapia. Entonces, en un corta y pega que uno lee, si la adapta a su destino, tendría que eliminar esto y ponerlo de su destino. Que corta y pega hacemos todos en todo momento, pero detrás del corta y pega tiene que haber alguien que lea, que simplemente lea y que adapte lo que quiere hacer a su destino. Por eso digo que esto se puede hacer aquí y en Murcia. Entonces, este plan, o concelleiro Guinarte di, claro, que tivemos un mes para facelo, pero non se pode facer un plan con documentación do ano 10. Eso é evidente. E non se pode facer un plan sin que ninguén lea detrás, porque isto é unha mostra, pero podería seguir por cada unha das accións. Non se trata diso. Por eso nós, en ningún momento, presentamos isto, en ningún momento alzamos a voz, esperando que o goberno socialista tivera a consideración coa cidade de enmendar este documento. E de enmendar este documento a través dun diálogo participativo en donde a cidadanía en xeral, non só os grupos políticos, poderamos escribir e describir as accións que entendemos que serían boas para o turismo na cidade. Hai moitas voces, o vedes nos xornais, que están falando de que é necesario ter un pacto polo turismo na cidade. Claro que sí é necesario. Pero a quen lle corresponde en este momento dar o primeiro paso é o goberno municipal e non está a facer. Non creen que va un pouco tarde xa, porque que estamos a punto de empezar o ano 22, que é o segundo ano do Xacobeo, entón, non sei. A nos parecenos que sí, o goberno municipal non, porque o goberno municipal o único que está facendo é recoller os froitos do árbore que axitan. E a árbore que amece e son outras administracións que están facendo en Santiago o que non fai o goberno municipal. Nomeadamente a Xunta de Galicia. Non podemos perder de vista que este é un plan importante, que ten uns orzamentos de 3 millóns de euros. E que se fracasa o plan non é o fracaso do señor Bugallo, é o fracaso da cidade. E perder recursos de 3 millóns de euros nun momento como que estamos, pois non creo que sea como para obviar. É verdade que o plan ten prevista a prórroga da prórroga da prórroga, pero tampouco creo que esa sexa a solución de ir prorrogando situacións, porque realmente se hai un momento en donde é crítico o tema do sector, é neste momento. Estamos saindo nunha pospandemia, haberá que ver que efectos tivo no propio sector, que efectos ten na cidade, como se van a paliar eses efectos. Non sei se hai algunha cuestión máis. Por aquí tampouco. Pois moitísimas gracias.